chamaba poderosamente a atención a dedicación daquela madrastra, que destacaba na súa beleza límpida e sosegada pola súa fillarasca. Inventaba xogos fantasiosos para ela e facían deporte conjuntamente. Mimaba tanto a criatura que ata o pai de Brancaneves, ou sexa, o marido da madrastra, protestaba. Viña, mulleriña, a ver se esqueces un pouco de madrastra, pois a rapaza xa toleé tanto mimo. Adeus, vou traballar. Efectivamente, Brancaneves era moi caprichosa e teimuda, mas o peor non era iso. O peor era que quería marchar da casa. O seu desexo era ser cantante de rock. Soñaba con ser famosa como Madonna. Se eu pudese marchar por aí cun grupo de rock, que pintou aquí con estes pelos e coa cara enturbada? Non quero estudar, carallo, xa está ben, quero cantar. Voume facer un peiteado de roqueira. Brancaneves acercouse ao seu espello. Non semellaba ao mesmo espello de sempre, por non devolvía a imaxe dela. Logo falou o espello. Que fai unha rapaza como ti nun lugar como este? Podes saber? Eu con estes pelos, carallo, que ácido. Estáme a falar no espello. Moi ben, moi normal. Vivo nunha lata de millo, son de velos fixos. Se xa decía eu, curvados marcianos, chamándome Brancaneves. Estou me farta. E ti, desde cando sabes falar? Pois de sempre, filla. O que pasa é que non tiña nada que decir. Ai, non. Exacto. Veña, pois conta algo. Hai uns roqueiros por ali que buscan unha cantante. É música moi heavy. Pero sei en ti, que che parece? Xusto que necesito, como se chama o grupo? Os Nova Naniños. Os 7, dirás. É que eran 7 nun principio. E despois chegaron o cantante e a batería. Dixéronme que unha sol non pinta nada na vida. Claro que agora son 9. E dime, espello, onde podría topar os 9 ananiños? Abre a porta, Brancaneves, que está no xardín. Ei, pequena, chámame o 8º enano, son tamborista. Que riquime, ti quen es? Son Osvaldo Falta. Que libro traes aí? É para ti, Brancaneves. Dixéronme que che gustaba moito estudiar. É unha asallo. Ui, que libro máis interesante. A guía telefónica de Cea. A guía telefónica de Cea. Non entendo palabra. Moitas gracias. Xa tes para estudar, non? Pois sí, que fantástico. Ei, a ver se me falas un pouquiño. Son o teu compañeiro, o cantante. Cantaremos xuntos. Como é o teu nome?
mamá? Nada, non era máis para caparvadas. Iso me botar un conto que eu era máis guapa que ti e máis guapa que a mí. Non me lembro, ben queda claro que querías máis a vos. Pero como ti e máis eu nos levamos tan ben, non ten nada que facer o espello traicioneiro. Despedíronse agarimosamente e Brancaneves prometeulle a súa madrastra que á volta se presentaría as materias que lle faltaban de segundo de bacharelato. A xira foi un éxito total. Brancaneves e os 9 ananiños fixéronse moi famosos. Ata rodaron un filme chamado Mazás Percoñentas. Perdoa, pero que iso das masas pecollentas? Quere dicir mazás venenosas. Perdoa pola miña ignorancia. Se preguntan, non é ignorancia, chamase interés. Sí, señora, moi acertado. Dixen que Brancaneves e os 9 ananiños se fixeron moi afamados e cando rodaron un filme chamado Mazás Tóxicas. Xa son 3 palabras, tóxicas, venenosas e pequeñentas. Ai, que carafio! Sigo coa historia. Pero un día pasou algo espantoso. Andaba por ali outra cantante de rock que lle collera moita xenreira e envexa a Brancaneves. Chamábase Adela Dormente. Hola, raíña. Peleamos todos polas túas actuacións. Os meus marmoliños sempre queren ver as túas baladas. Mira, eu xa chulo unha mandarina para ti. Ten moita vitamina C e é moi beneficiosa para a túa voz. Xa verás. Brancaneves deu as gracias. Empezou a pelar a mandarina. Xusto noi, na que estaba partindo pola metade, aparece na casa Osvaldo Fanca. Hola, Neve Branca. Que clase de xente estás a papar, Neve Branca? É unha mandarina, tío. Non sei o que existe. É unha froita. Unha froita